Mal arranque da campaña do Percebe en Aguiño. Que tal? Moi boas noites. Comezamos o repaso ás novas deste día con este e outros temas que recollemos en titulares. O Partido Popular de Ribadumia responde a polémica aberta estes días en relación co tanatorio. A primeira fase de reforma do paseo marítimo de Vilagarcía comezará a vindeira semana. Catro investigadoras participarán na terceira edición de Muller e Ciencia. Boiro acolle a 3 de decembro a 13ª carreira popular Mar de Boiro. Mal arranque da campaña do Percebe en Aguiño, como lles contábamos ao comezo deste informativo. Os mariscadores regresaban esta mañá a lonxa con malas impresións ao constatar a escaseza de recurso na zona de Sagres e Sálvora. A falla de chuvias ao longo deste ano condiciona o arranque da campaña do Percebe en Aguiño. Pouco marisco e de tamaño medio, o que non aumenta as expectativas de cara ao Nadal. Pouco percebe. Esta foi a frase máis repetida na apertura da campaña en Aguiño. O que o percebe vemos o que máis ou menos xa desconfiábamos. Vemos que as pedras que teñen pouco percebe, debido a que non houve chuvias, non houve inverno, como quen di, non houve males tempos, que é o que quero percebe. As capturas poucas e a calidad peor todavía. Moi pouco percebe, non chove, isto afectalle moito. Percebe recortado, non ten tamaño, e a cantidad menos da mitad que o ano pasado. O primeiro día, se che costa coller o cupo de percebes, entonces con marchán como estaba, imagínate como ten que estar todo. Buena impresión mala de momento, porque non se ve moito percebe na pedra, nin cría, os poucos que hai son pequenos, non ten moito tamaño. Na campaña non hai percebe ningún, que non lle choveu, non chover lle non hai nada. O percebe non é de moita calidad. É un percebe moi noviño, corto, non é un percebe de como esperábanos. A verdade, tampouco non o tempo, as chuvias e tal non axudaron moito, e entonces pois a ver como vai arrancando os precios, pero de momento non pinta moi ben. O tamaño, aínda que non dos máis grandes, non é malo, polo que os percebeiros agardan que poida medrar nas próximas semanas de cara a contar cun mellor recurso pro Nadal. No, o tamaño está aceptable, pero bueno, esperemos que querríanos que fuera un poquinho maior o tamaño. Pronto unhas chuvias, pois tendremos o tamaño que busquemos, que sea un poquinho máis. Sí, de cada 15 días máis, o percebe vai ser un bo percebe, sí. Vamos a ter moi bon material, sí. Aínda así, as expectativas non son moi optimistas. De aquí a Navidad, a ver, nós aquí un día, 2 días que vamos a ir á semana, pois podelo aguantar un pouquiño. Se os precios acompañan, sí, pero se non, a verdade é que a min non me aspira moito. Malas, a verdade malas. Se fora como o ano pasado, ou aunque fora a mitad xa nos chegaba, pero este ano mal. Nós sabemos que levamos moitos anos traballando, que isto xa non hai que non soluciona. Hasta o ano que ven, como non cambie a climatología, estamos fastidiados. En función dos prezos e da evolución das capturas, a confraría decidirá as xornadas de traballo por semana e a posibilidade de aumentar o tope de 5 a 7 kilos a partir de decembro. Todo nos deixa esperar e valorar a ver pouco a pouco como vamos vendo as pedras e despois mirar un pouquiño por facer unha combinación o que era 2 días de ir de traballo, según o precio, como facemos sempre cara ás Navidades. O Partido Popular de Ribadumia responde a polémica aberta estes días en relación co tanatorio. A exalcaldesa Salome Peña nega que o Concello teña que indemnizar ao Arcebispado. Explica que os 50.000 euros a pagar responden a un incumprimento do convenio asinado no 2010, polo que o Concello cedía á Igrexa unha parcela a cambio da ocupada polo tanatorio. Segundo Peña, o actual goberno non fixo ningunha xestión para renovar o convenio unha vez vencido o prazo e evitar así o pagamento. Salome Peña recoñece que o convenio asinado coa Igrexa no 2010 para conseguir os terreos para o tanatorio recollía dúas posibilidades. Ben o Concello cedía outra parcela de 2.000 metros cadrados ao Arcebispado na Carballeira de Barrantes, ben pagaba o prezo da parcela. A cesión non se materializou aínda polos retrasos na urbanización do terreo da Carballeira. E agora falta por desarrollar a segunda bolsa de terreno, que é a parte superior, onde hai unha calle urbanizada, a parte superior se desarrollaría
urbanísticamente esa zona na cal, a parte aparece no propio convenio urbanístico que no seu día se firmou con Javier Cebrián Sagarriga, para que nos terían que ceder parte para a zona verde e parte para equipamientos públicos, educacionales e deportivos. De feito, no propio convenio co Arzobispado incluso se decía de cederlle eses 2000 metros e tamén cambiar o uso de educativo deportivo a relixioso para a futura construción dun templo e a posibilidade incluso de facer un convenio tamén para poder facer ali a vivienda do propio párroco. Por iso, para o Partido Popular de Ribadumia, que o Concello teña que aboar 50.000 euros ao Arcebispado polo terreo que ocupa o tanatorio é froito da mala xestión do Executivo, por non buscar unha prórroga deste convenio que ademais asegura que coñecían xa que foi aprobado en pleno. Rematou agora mismo en marzo do ano 2017, cando levan xa eles case 2 anos e medio gobernando, e eu lle pregunto ao Concello que xestións fixo eles coa Iglesia para un pouco cerrar ese convenio. E máis, eles estaban na oposición cando este convenio foi aprobado en pleno en marzo do ano 2010. Ademais de defender a súa xestión no referente ao tanatorio, os populares tamén o fixeron co proxecto das pousadas do Salnés. O edil Luis Serantes responde coas críticas da presidenta provincial, que cualificaba o plan de escandaloso e cheo de irregularidades. Como non lle saleu da Fiscalía, nin conseguiu que a Oficina da Unión Europea encontrara ningún pero no proxecto Pousadas, pois agora intento políticamente descalificando e negando unha realidade que é a Pousadas, negándolle unha oportunidade de desarrollo aos pequenos ayuntamentos como Ribadumia, unha oportunidade a un sector como é o turístico. Dende a formación reclamaron ao Concello de Ribadumia e Diputación que axilicen os trámites para a posta en funcionamento da pousada do municipio, a única do proxecto que permanece pechada. A empresa de telefonía Orange non instalará ningunha antena en Cambados ata ter o estudo de ubicación. Cando menos, este é o compromiso acadado esta mañá na reunión a 3 bandas que mantiveron compañía, Concello e representantes dos veciños. Ademais, o proxecto quedará paralizado ata ben entrado 2018. Os veciños de Os Caíros non ocultaban este mediodía a súa satisfacción. Na reunión a 3 bandas mantida entre os seus representantes, Concello e compañía, Orange comprometíase a facer un estudo para avaliar posibles ubicacións para a nova antena lonxe das vivendas. Que non vai a poñer a antena na zona esa dos Caíros e que vai a negociar co Ayuntamiento, vai a falar co Ayuntamiento posibles ubicacións. De feito, eles teñen un mapa donde teñen pois un cuadradiño, en ese cuadradiño pois é a área onde queren ubicar a antena. Nos dixémoslle que queremos como mínimo 1 kilómetro a redonda, que non afecte as casas. Entonces eles comprometéronse en mirar ubicacións 1 kilómetro a redonda. Durante o encontro tamén celebraron que o representante da compañía recoñecera que fora un erro comezar as obras en informar os veciños, algo que non se repetirá, asegurou, no futuro. Noutra reunión comunicarnos que ubicacións son e falar con esos veciños, non a ver se están de acordo, sino se hai algún veciño afectado. Entonces, tamén admitiron que foi un error pola súa parte construir antenas sin comunicarlle aos veciños, porque claro, que lle dixemos nós, si desde un principio eles nos dixeran que tiñan actitud conciliadora, que estaban dispostos a negociar cos veciños e co Ayuntamiento, non había que montar o revuelo. Outra das patas da reunión foron os representantes do Concello de Cambados. A alcaldesa celebrou o ton conciliador que marcou a reunión, aínda que recoñeceu que será difícil manter a petición dun kilómetro de radio de todas as vivendas. Evidentemente teñen que dar unha cobertura a súa compañía, unha cobertura para que a cal lle fai falta unha antena, e que se tentaría pois buscar unha solución non solamente acorde cos veciños coas veciñas, senón tamén co propio Concello, non? Xa buscar unha ubicación na que non exista conflito para que non volva a suceder unha situación como esta, e que, bueno, que vai a ser un proxecto que en un principio vai quedar paralizado polo menos ata o ano 2018 ben avanzado. As 3 partes quedaron emprazadas a un novo encontro, aínda sen data. A primeira fase de reforma do paseo marítimo de Vilagarcía comezará a vindeira semana e terá unha duración de uns 3 meses, tempo durante o cal 200 de viandantes que camiñan por el a diario poderán seguir a facelo por unhas pasarelas temporais que se instalarán ao longo da praia para entorpecer o mínimo as rutinas dos vilagarciáns.
A reforma do paseo marítimo de Vilagarcía comezará a semana que ven. Estas obras modificarán o firme do paseo da Vila, deixando atrás o deseño de pizarra dos últimos anos que daba bastantes problemas. Iniciaríanse as obras na zona de carril e na zona do ramal. Vais a actuar nesta primeira fase en 7.600 metros cuadrados de paseo. Vai haber, principio, tamén se van a hacer unhas probas para ver, como é o acabado máis o tono, que se vai ter en conta, evidentemente, a opinión do Goberno municipal. Dende o Concello mostranse satisfeitos coa xestión realizada e a boa disposición de costas a hora de entender a necesidade de cambio que estaba a plantexar o paseo de Vilagarcía. Por outro lado, os viandantes tamén teñen as súas preferencias en canto á actuación. Pensamos que lo más importante es hacer un carril bici, porque es que estamos muy en peligro. Si las bici andan por dentro del paseo. Cuando vienes a ver tienes una bici al lado y lógicamente aquí hay espacio para la bici, para los peatones. Una persona que cayó por una bicicleta, entonces estaría bien que pusieran el carril bici. Bueno, quizás hacer un carril específico para ellas, ¿no? Porque eso sí que estaría bien. Bueno, para los niños y todos los que andan por aquí habitualmente, sí. Nosotros, ya te digo, paramos a por agua, pero vamos por carretera, no nos afecta directamente. Tania García admite que esta demanda da cidadanía de proxectar un carril bici será unha realidade. Como non depende de nós, porque en principio, claro, esta é unha primeira fase de reforma do que é o paseo marítimo. Despois costas que ten que sacar outra vez a segunda fase. Unha vez rematado todo o que é o pavimento do paseo, e cando o Concello, con fondos municipais, acomete a obra da construción do carril bici. Esta primeira fase do proxecto de mellora está orzamentada en case 700.000 euros e está previsto que poida estar rematada a principios do 2018. O Concello de Rianxo acometeu a mellora do alumeado no polígono industrial de Té. A través dunha achega da Consellería de Industria procedeuse a substitución de todas as luminarias por outras máis eficientes. Os 60 puntos de luz do polígono de Té en Rianxo foron sustituídos por luminarias tipo LED que supoñen un importante aforro enerxético. Esta actuación foi posible grazas a unha achega da Consellería de Economía e Industria que sufragou o 80% da actuación. A sustitución de prácticamente as 60 luminarias do parque empresarial que foron sustituídas por luminarias tipo LED. O custe é subvencionado nun 80% pola Consellería de Innovación e Industria e Economía, permitiu abordar esta obra. Era unha subvención para realizar actuacións, entre outras, de eficiencia enerxética nos parques empresariais e o Concello optou por acollerse esa subvención que permitiu mudar a instalación ao completo. Todas as luminarias, unhas 60 do propio polígono, pois se sustituíron por luminaria tipo LED. Aproximadamente foise os 17.000 euros, coa rebaixa que houve no proceso de licitación, subvencionados nun 80% pola Consellería de Economía, Innovación e Industria. Ata o momento, os empresarios asentados neste polígono amosaron a súa satisfacción con este cambio no alumeado, un cambio que suporá un aforro próximo ao 75%. O cambio non ao contrario, xa está a xente contenta co nivel de iluminación, máis centrado evidentemente na estrada, e evidentemente tamén se vai notar moito cando toque facer ou repasar a factura, donde prácticamente nun 75% de facerse polo menos a potencia contratada, xa estamos traballando para rebaixar a potencia do que había no cadro de mando que dá lugar ou que dá iluminación e enerxía ao parque, pois estamos para rebaixar unha cantidade moi importante, porque se estima, xa digo, aproximadamente un 75% de aforro e de demanda de potencia. Os deputados de Marea analizaron dende cambados os orzamentos da Xunta para o 2018 propostos polo Goberno autonómico. Segundo o grupo parlamentario, as contas non se corresponden coa mensaxe de saída da crise que defende o Executivo e non recollen moitas partidas que consideran necesarias para a comarca de O Salnés. Inxustos e insuficientes, así describen dende o grupo parlamentario de En Marea os orzamentos propostos dende a Xunta de Galicia para o 2018. Uns orzamentos inxustos que perxudican as maiorías sociais nesta proposta do Partido Popular que beneficia os de arriba, e uns orzamentos tremendamente inxustos para a comarca do Salnés. Os deputados destacan que as contas non recollen partidas concretas para algunhas das necesidades do Salnés, o saneamento da ría, a rexeneración de bancos marisqueiros ou a atención a diferentes demandas de equipamentos sociosanitarios son as principais carencias que destacan. Da ría non hai partidas para as demandas históricas das AMPAs da comarca
no que ten que ver cos centros educativos, non hai partidas para as necesidades de centros de saúde, como poden ser o do Grove, como pode ser o da Illa, como pode ser o de Vilagarcía, non hai partidas para centros de días. A única partida que temos concreta para o centro de día de Cambados, que xa é unha partida que xa aparecía no orzamento do ano pasado e non se executou, polo tanto, pois pouca confianza nos dá. Dende en Marea aseguran que as contas non se corresponden coa mensaxe da suposta saída da crise que lanza a Xunta, nin co crecemento do PIB. Son os orzamentos inconsistentes coa mensaxe do Partido Popular da suposta saída da crise, son os orzamentos que non se corresponden co crecemento do PIB, non é lóxico que teñamos o mesmo PIB que no 2008, sin embargo contemos con 3.000 millóns menos de orzamentos para este exercicio, que serían moi necesarios para acometer todas aquelas cuestións que precisamos. No encontro desta mañá, os deputados e os representantes de En Marea nos concellos da comarca analizaron as contas e achegaron as súas propostas para cubrir as necesidades do territorio. O PSOE de Ribeira solicita a dotación de pasos de peóns nas inmediacións do cemiterio municipal. Na solicitude que veñen de presentar no Concello Socialistas, instan o Departamento de Seguridade Viaria a elaborar un estudo sobre a necesidade de habilitar 2 pasos debidamente sinalizados horizontal e verticalmente. Propoñen un deles na rúa Cristóbal Colón xusto ao carón da entrada do Campo Santo, impedindo así que estacionen os vehículos na calzada. O outro paso situaríase na rúa Monumento na entrada posterior do recinto, facilitando o paso das persoas á beira rúa habilitada a outra marxe da vía, posto que se trata dunha zona de escasa visibilidade. A Pobra acolle esta fin de semana a terceira edición do Congreso Muller e Ciencia. 4 destacadas profesionais participarán neste encontro que busca poñer en valor o traballo realizado por numerosas científicas e investigadoras en ocasións pouco recoñecido. O Museo Valle Inclán será a sede destas xornadas que comezarán este venres con conferencias da bióloga Carmela Baliño e a doutora en física Ana Jesús López Díaz sobre a aplicación da ciencia a diversos proxectos. Vamos a ter a mulleres de unha experiencia profesional moi recoñecida e vannos a falar, unha delas vai falar da ciencia aplicada a un proxecto empresarial, outra da conservación do patrimonio a través do láser. O sábado intervirán Rosa Mosquera, doutora en Ciencias Biolóxicas, e Raquel Barbosa, médica especialista en Medicina Preventiva, que abordarán os sistemas agroforestais na loita contra os incendios ou a incidencia do gas radón en Galicia. Un tema é o radón, sobre todo porque é un gas que afecta actualmente, pois como todos sabemos, aos lugares onde vivimos, neste caso concreto, pois a comarca da Barbanza. Creemos que é importante falar de como este gas afecta a vida e a saúde das persoas e eleximos unha muller para que nos veña falar dun tema que está de tanta actualidade e que tanto nos afecta. Trátase de Raquel Barbosa Lorenzo. Por outro lado, outro tema importantísimo son a prevención de incendios. Con esta terceira edición, o Goberno da Pobra consolida o seu compromiso coa posta en valor do papel das mulleres en todos os eidos. Mañá informativa en Ribadumia. Membros da Deputación de Pontevedra ensinaron a todos aqueles que participaron na charla explicativa que tivo lugar na Casa da Cultura da Vila como funciona o servizo de teleasistencia domiciliaria do organismo provincial. O servizo de teleasistencia domiciliaria é unha especie de colar ou pulseira que centos de pontevedreses que viven sós levan consigo. Este sistema permite que no caso de sufrir en calquera tipo de incidente, premendo un botón, poidan pedir axuda ao asistente que está ao outro lado da liña. É moi sinxelo, apretar un botón o poden levar colgado como un colgante as 24 horas do día, os 365 días do ano, que é moi importante iso, ou nunha pulseira, onde eles prefiren. Poden ducharse con eles, bañarse con eles, non teñen por que sacalo en ningún momento. É apretar directamente, se eso vai a unha centralita, en este caso en Coruña, hai unha persona que está tamén os 365 días, bueno, con turnos, pero sempre hai alguén aí, lle pregunta, lle di que sucede, tanto xa por equivocación ou porque de verdade sucede algo ou por calquera cousa. Tamén temas de soidade. Pero non só emerxencias. Con este sistema que las persoas soas que teñan que tomar unha importante medicación recibirán unha chamada de recordatorio ou tamén lle recordarán as citas médicas. Todos aqueles maiores que queiran adherirse a este programa só teñen que solicitalo. A través do Servicio de Cohesión Social e Xuventude, poñerse en contacto e o que estamos facendo as traballadoras sociais dos concellos
concellos están en conexión directa sempre con Diputación de Pontevedra, coas traballadoras sociais de Diputación de Pontevedra, entón hai unha conexión perfecta e non temos problema ninguno, ou a través do propio Concello dos Servicios Sociais ou a través da Diputación de Pontevedra. Polo de agora, este sistema non pode alonxarse nun radio de máis de 50 metros da súa base, unha deficiencia na que se está a traballar de cara a conseguir que se poida ampliar un radio maior utilizando o teléfono móvil. Chegou o momento de repasar a información nun formato máis breve. O Premio do Público Culturgal 2017 recaerá este ano nos proxectos Portal das Palabras, Fiot Carballo ou Playdoc. Foron as 3 candidaturas escollidas polas asociacións que forman parte de Culturgal e agora o público pode votalas a través das redes sociais. O público poderá votar ata o luns 27 de novembro. Na anterior edición o gañador foi o Festival Agrogay de Ulloa. Retos e oportunidades da industria 4.0 para Galicia. Baixo este título desenvolverase un almorzo empresarial na sede da Asociación Boirense de Empresarios. O xoves a partir das 9:30 empresarios de diversos sectores abordarán a importancia estratéxica da digitalización para incrementar a competitividade empresarial. A concelleira Carme Fouces asiste esta semana á Feira Internacional do Libro Infantil e Xuvenil de Cidade de México, unha viaxe que está a aproveitar para manter reunións de traballo co Centro Cultural de España en México. O obxectivo é crear un programa de actividades conxunto para o Salón Internacional do Libro de Pontevedra do vindeiro ano. Tamén establecer futuras relacións entre escolas de Pontevedra e do país mexicano. Rianxo acollerá mañá un obradoiro creativo con material de refugallo dirixido a nenos de entre 3 e 8 anos. A iniciativa promovida polo Servizo de Normalización Lingüística enmárcase na campaña Rianxo en Negro, que ten por obxectivo a concienciación da sociedade fronte á violencia. A actividade desenvolverase no antigo Liceo Marítimo a partir das 5:30 da tarde. O plan para renovar a estación de autobuses de Pontevedra contempla tamén a reforma da fachada e a cuberta. A actuación conta cun orzamento duns 4 millóns de euros. O proxecto ten 2 fases. Por un lado, a mellora da intermodalidade entre a estación de autobuses e a de trens, e a segunda, a rehabilitación da de autobuses co obxectivo de dar cobertura ás necesidades actuais. O domingo 3 de decembro terá lugar a 13ª edición da Carreira Popular Mar de Boiro, Memorial Pepe Buceta. A organización agarda superar os 800 participantes entre escolares, carreira curta e proba oficial. Ás 11:20 tomarán a saída os máis pequenos para percorrer unha distancia de 200 metros pola Rúa Peonil. Ás 11 tomarán o relevo os participantes na carreira longa de 10 kilómetros, cun percorrido asequible pero non exento de treitos máis exixentes. Es una carrera rápida, es un 10.000 bien medido, donde a pesar de ser rápida tiene 2 pequeños repechos. Uno al pasar el paseo marítimo, donde empieza a Pera da Boza, y después donde empieza a Charca de Banqueiro, el campo de fútbol, donde tiene una larga subida que acaba en la subida a Boliña y acabando unos 500 metros en sprint. 5 minutos despois será a quendada carreira escolar na que poden participar as categorías de cadete para baixo. Deberán salvar unha distancia de 2,5 km polo casco urbano de Boiro. A carreira curta é a segunda das carreiras que facemos, que son 2,5 km. Esta carreira curta se desenvolve polas rúas de Boiro, céntricamente polas rúas de Boiro. Xa se poden realizar as inscricións que estarán abertas ata o 30 de novembro tanto a través da web msport.es ou no Departamento de Deportes do Concello de Boiro. Decir que as inscricións, que non quede atrás, que son en www.msport.es e tamén se poden facer online no Concello de Boiro, no Departamento de Deportes. Esta proba enmárcase no circuito 4 carreiras e unha meta, promovido pola Mancomunidade de Municipios Arousa Norte. É dicir, tamén que está incluída esta proba no circuito 4 carreiras e unha meta, promovido pola Mancomunidade de Arousa Norte. Por lo tanto, xa leva calendada desde o mes de agosto, porque a finais dese mes celebrouse xa a primeira proba dese circuito, que foi a de Pobra do Caramiñal, non? Logo veu Ribeira, recentemente veu Rianxo, e nós somos a última proba deste circuito que temos aquí no Barbanza, non? Conta ademais co apoio da Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e varios patrocinadores privados. Ata aquí chega a actualidade de este 15 de novembro en Osalnés e tamén no Barbanza. Facemos un pequeno descanso publicitario e despois continuamos falando das novas da cidade do Lérez en Pontevedras 10.